Bienvenidos y bienvenidos a esta sonrada. LG615. Que isto quere dicir que, bueno, son moitos colectivos que estamos a prol. Aprender a caer é tan importante como aprender a andar en bicicleta. Lembro que antes de ser nai sempre pensaba nesa frase das avoas que dicían «as caer, as caer». Eu sempre dicía «se sabes que vou caer, por que non me colles?». E non, é que en realidad hai que aprender a caer. Hoxe en día moitos autores e moitas autoras están decidindo traballar en galego porque é o natural, ao final é o máis obvio. Si nos falamos en galego, si nos sentimos en galego, si nos soñamos en galego, ao final que tamén queremos escribir guións en galego e facer películas en galego, non? Nestes anos comecei a usar a rede social Twitter. Alí, de vez en cando, lía noticias da desastrosa tendencia que ten e tiña o galego e da crise que está vivindo e que, se non cambia esta tendencia, pois acabará desaparecendo. A min realmente molestábame e enfadábame ler estas noticias, pero non facía nada. Ata un fin de ano, este último fin de ano, no que reunín forzas e decidín dar o paso e mudarme ao galego. Que o galego é unha lingua de madurez. Eu estou moi convencida de que ten razón. Que por sorte ou por desgraza, o galego é unha lingua de madurez. E supoño que foi en aquel momento cando eu acadei a miña madurez lingüística. De entre todos os escritores da Galiza, Álvarez Blázquez e o que máis zetas ten, honestamente a súa obra ben non coñecemos, máis que lle concedan as letras galegas parece non ten. A min, isto fíxome ser consciente do especial que é a miña fala, a nosa fala, a fala dos de Vimianzo. E podría agora mesmo estar falando do galego en xeral, pero falo desas persoas que temos uns trazos que algúns catalogan como moi marcados. E a pel e a lingua teñen moitísimo que ver, porque igual que a pel é o primeiro que percibimos cando e nos chega cando coñecemos alguén, a lingua é o primeiro que nos chega cando as coitamos. O transmedia serve para contar historias, basicamente. Todo este contido do que teño falado, que estou insistindo, son historias a fin de o cabo. Pero é que as historias son chevos ben importantes, porque son as portadoras da cultura e da identidade dos povos. Como nun movimento social, por exemplo, nun lugar como a Coruña, non? Tan hostil cara a nosa lingua, xúntanse o mellor 80% das persoas castelanofalantes e dun xeito totalmente natural, sin un traballo previo, sin ser nada asambleario ni nada, a xente xúntase e falamos galego, non? Porque como non podía ser de outro xeito, esta cantaliña do Branten tamén o seu baile, e é moi sinxelo e quero que o fagades con os nos colos. Hey, hey, hey! Un pasiño pa diante. E outro para atrás. Galicia. Un pasiño para diante. E outro para atrás. Galicia. Un pasiño para diante. E outro para atrás. Galicia. E a tea dos teus soños non se move. Todos. Esta canción non é moi boa, pero chega ao corazón. Esta canción non é moi boa, pero chega ao corazón.